Hai apenas 15 días, Francisco Calo convertíase no novo alcalde de Outes tras prosperar a moción de censura contra o seu antecesor Manuel González. Dende entón, a prioridade do novo rexedor foi poñerse ao día das principais necesidades do concello a través da toma de contacto con todo o persoal municipal. Tamén está a traballar intensamente no reparto das áreas do novo goberno, a piques de pecharse que se fará público nos próximos días. Os primeiros días están sendo dun traballo moi intenso, o sea, de sol a sol. O prioritario ahora mismo é subirse a un barco que estaba en marcha e detectar, primeiro de nada, as carencias, as deficiencias, tomar contacto con todo o persoal e funcionarios do noso concello. É fundamental ter contacto con eles para poder levar o día a día e as cousas necesarias prioritarias do noso concello adiante. Esa foi as primeiras tarefas que nos marcamos como meta. Xa fixemos algún apunte con respecto a iso, que, en canto á confirmación de goberno, que marcábamos un plazo de máximo de 30 días para poñer todo eso a andar. Estamos a piques de cerrar, non nos falta moito. En breve teremos noticias de configuración definitiva do noso goberno. Unha vez conformado o Executivo, un dos principais obxectivos a curto prazo será dar resposta ás demandas dos veciños, para o que é preciso contar cun orzamento adaptado ás necesidades do municipio. O que estamos priorizando localizar as necesidades por os veciños e veciñas de Outes, sobre todo as necesidades, e a partir de aí tamén estamos co presuposto, co orzamento que temos aí pendentes de sacar, e a partir de aí, con esas dúas cuestións en marcha, despegaremos. Primeiro necesidades, desde logo prioritario é ter uns orzamentos para poder enfrontarse a todas esas problemáticas que os veciños nos están demandando. Están sendo moitas, moitísimas, nestes días están sendo de feito moi intensos por esas circunstancias.